as alegrías que se levan por parte do goberno español e certos políticos aquí tamén en Galicia, cada vez que Portugal dá unha data un pouco adiada da data inicial. O mesmo primer ministro portugués falaba no cumio, tivo lugar en Ayamonte, me parece que foi a semana pasada, falaba do ano 32-33, movendo, pois, ni siquiera un ano. Eu volvo a remitirme ao estudio que presentamos aquí, absolutamente obxectivo, que non estaría ata o ano 38. Por lo tanto, non querer falar desa circunstancia obxectiva de non estar hasta o ano 38 e fixarse solo en que ora Portugal fala o 32-33, cando ten que facer, ademais, moita máis infraestructura, moito máis kilómetros de vía, creo que unha postura de avestruz total. Eu o que diría ao meu goberno é que se poña a traballar e o gallá que cando a vía chegue ao noso lado da fronteira, pois aí que podan decir que ainda non chegan os portugueses, pero para eso se teñen que poñer a traballar. Pasa que dubido moitísimo, por desgracia, que esa circunstancia se vaya a dar, máis ben vai ser o contrario. Outra cousa é que Portugal, vendo a actitude do goberno español, decida non facer o esforzo pola súa parte. Agardo que non sexa así.